O Benega desenvolveu na comarca varios atos, encadrados no día da Galiza Mártir, xornada coa que se conmemora o asesinato do galeguista Alexandre Bóveda o 17 de agosto do 36. Boiro, Ribeira e A Pobra foron algúns dos municipios nos que se realizaron diferentes homenaxes. Ribeira, Boiro e A Pobra acolleron distintos actos levados a cabo polo Bloque Nacionalista Galego dos respectivos concellos encadrados no día da Galiza Mártir. O BNG de Boiro homenaxeou a figura de Santiago Miranda Lago, fusilado o 23 de febreiro de 1937. Nel interviron o concelleiro Carlos Branco e o que fora alcalde da vila, Xosé Deira. Na Pobra, o eixo temático foron os campos de concentración, xa que houbo dous no concello, un preto dos Raposiños, onde a fábrica de friscos, que estivo operativo dende xaneiro a setembro de 1939, e outro no Areal. Na cidade ribeirense, tamén se puderon ver actos deste tipo, onde o BNG comezou na rúa Alexandre Bóveda e rematou na Manuel Lustre Rivas. Os nacionalistas realizaron unha ofrenda nestas rúas e tamén contaron con intervencións políticas e musicais como a de Antón Parada. Dous poemas, o primeiro que vou ler aquí, os dous son de Celso Emilio Ferreiro, quixen adicarlle este ano a este autor que representou durante a transición, e máis durante a época escura do franquismo, pois representou unha especie de aire vivo. O día vai vir, porei mi alma, mas non me esquecerei das horas torvas, cando o terror e o sangue, cando o medo, cando a traición venceu, cando a carraxe, irmán maior, sacrificado á sombra.